50 veces que porque sigo queriéndote, que porque sigo pensando que eres tú quien me hará feliz. Si no me aportas nada, no te importo nada, lo único que piensas es en ti. No me creo que no aparecieras en aquel concierto, no me creo tenerte tan cerca y a la vez tan lejos. No me creo que no seas capaz de echarme de menos esa facilidad para tachar recuerdos, que no te gusten los besos. No me creo que seas tan cobarde y no cumplas promesas, que me hayas anulado, desaparecieras, que esté llorando por ti. Mañana al salir el sol se habrá borrado para siempre del colchón tu olor, y 80 son las veces que al día me acuerdo de ti, las mismas que recuerdo que te tengo que olvidar. Magnífica presentadora Elena Montero Trillo, un fuerte aplauso para ela. Grazas. Hola, boas tardes a todos e a todas. Hoxe estamos aquí cun novo programa de casos de violencia de xénero. Bueno, como vedes, hoxe é venres 25. Hoxe é día contra a violencia de xénero. Bueno, hoxe estamos aquí para falar un pouco do que pasa. Queremos empezar a concienciar a xente de que estamos no siglo XXI, non estamos nosotros, e non podemos seguir así. Como queríamos contar moitas cousas, contómolo despois da publicidade. Bueno, despois destes magníficos anuncios, vamos a seguir falando. Eu quería mandar unha cousa, é que hoxe tiñamos que vestirnos todos de negro como estou eu, porque tiñamos que estar todos cas mulleres. Pero a mí o que me fastidia moito é que o home que lle mandan nos colegios, o que me conciencian os nenos de que tal, pero despois, eles din que sí, pero despois siguen sempre acaban sendo machistas. E sempre acaban poñendo a muller debaixo. E non pode seguir así, porque nós temos os mesmos dereitos que eles, e aínda podemos ter máis. Pero bueno, o que iba. O que non me parece moi normal é o que cando vas á policía a denunciar, poñenche unha orde de alexamento. Vos creedes, e ahora digo para toda España, para todos os que me esteades escuitando, para a Xunta de Galicia, vos creedes que a persoa que lle poñe unha orde de alexamento vai cumprila? Non, non a van cumplir. Isto non. Non a van cumplir, así que deixade de poñer ordenes de alexamento. E poñedemos serios, porque cada vez hai máis mulleres asesinadas cada ano. E non podemos seguir así. Porque, por exemplo, ahora vamos a ver un vídeo que fixo a nosa compañera Laura dicindo as mulleres que morreron en España este ano. Así que, adentro vídeo. Estamos aquí no día 25 de novembro, no día de violencia de xénero. Quería contarvos unha cousa, que neste ano morreron 43, sí, 43
mulleres por violencia de xénero. Desde o ano 2003 levan mortas 971 mulleres tamén por casos de violencia de xénero. E quería que reflexionedes sobre unha cousa, que as mulleres non somos xoguetes, que nós somos a voz das mulleres que xa non teñen voz. E quería que reflexionedes sobre esta canción chamada Love Me. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Veis este vídeo que acaba de facer a miña compañeira Laura, queremos decir como cotillera que reflexionedes que nós non somos un xoguete que podedes usar un día e despois tiralo outro, e outro día volver a usalo e despois tiralo, porque nós somos persoas como vos, nós temos sentimentos, e nós sentímonos máis como vos, e cando nos insultades sentímonos unha merda pinchada nun pau, así, a secas. Non podemos seguir así. E o que máis rabia me dá é que cando nas noticias aparecen un caso novo de violencia de xénero, dediquenlle 2 minutos. E a lesión que lle pasa a Cristiano Ronaldo na Juventus, dedícalle 5, 10 ou 15 minutos. Non! A lesión de Cristiano Ronaldo teñenlle que dedicar 2 ou ningún minuto. E o caso ese da muller de violencia de xénero teñe que dedicar 10, 15 ou máis, e teñen que investigar. E o que quero decir antes de que acabe este programa é que a xustiza deste país ten que cambiar, porque non podemos seguir así, porque mira que mal vai a xustiza, que mira cantas mulleres cada ano aumentan máis. Porque desde 2003 levar 971 mulleres mortas, non sei eu, pero é ter unha xustiza moi mala. Así que hoxe acabo o programa co dilema que dixo ela. Nós somos a voz das mulleres que xa non teñen voz.